canção é Rosalía González Valverde, Rivera, que empecé a hacer la red, tenía 17 años. Traballan as súas mans con brasas, punteiro e fol, cantigas de mariñeiros bogando con choiva e sol. Me encantaba hacer la red, porque los patrones que trabajaba de pensión era José Costas, Chamorro, no me acordaba, Francisco Chamorro, Gerardo Chamorro, que ellos eran los barcos antiguos todos, Monteferro, Montolivia, Amacostas, pero para José Costas aquello encantaba coser la red para él, porque estaba siempre de bromas, siempre de chistes, siempre que había que cantar. Una noche llegó el patrón, que era José Costa, y dijo, bueno, mi suegra era la jefa. Le llamaban María, ahora que no me acuerdo los apellidos, Anaide Manuel, era la jefa. Y llegó José Costa y dijo, a ver María, hay que preparar a rede para Leixós, que era o tempo de sardiña, e temos moito apuro. Hai que traballar de noite. Bueno, pois fomos a preparar o aparello e chegou a noite José Costa e dixo, pero María, que fixeche? Armaste a rede ao revés. E agora nestes apuros, pois hai que traballar de noite. Pero aquillo era unha broma, Mira, en la playa de Panxón, a playa de Panxón era moito máis grande, que agora comeron, non? Bueno, a traballar toda a noite. Armache o aparello ao revés, agora hai que traballar de noite. Bueno, pois hai que traballar de noite, non había luz, con faroles, alumbrar por faroles, pero unha broma, a cantar, ele quería sempre bromar. Aquello, toda a noche a trabajar. Y después el otro día a cenar, nos dio una cena en la chabola de él, no tenía las redes. Pero aquello era maravilloso de hombre. Pasábamos la bomba con él, pasaba porque tiene siempre triste. Y siempre venía junto de mí, no sé, a ver Rosalía, cuéntame algo, a ver, canta algo. Y venía, pero te hizo apuro, José. Bueno, nada, hai que facer a broma toda a noite. E veñe de broma, e veñe de cantar. Todas as cancións, todas antiguas, había que cantar. A beira do mar, hai moito que ver, mira Maruxiño, mira como veño. Pero era maravilloso. Sempre estaba de broma, sempre estaba de broma. Había un hombre que era algo así y decía, se enfadaba cuando le llamaban ese hombre. Entón veio xunto a mí o José e dixeme, aí che ven Francisco, chamalle Xeume. Aí ven, con unha patela de abono que tiña un campiño en Playa América e levaba a pateliña do esterco na cabeza. Dixe, che ven Francisco, chamalle Xeume. Aí ven, ese hombre coge la patelina de la cabeza que se en el abono, lo ponen en el suelo y viene. ¿Qué tiene ese hombre? ¿Qué tiene ese hombre? ¿Qué tiene monos en la cabeza ese hombre? Y el caso es que les pagó otra tadera. No vino carajillo, pero les pagó otra. Déxeme en paz, eu non fumo. Pasábanos algo duro, porque de aquella, moito frío, collíanos sol, e para sentarnos na area, facíanos unhas foquiñas, unhas focas para sentarse, por moito calor. E frío, en Baiona era horrible para estar, porque moito frío, moito frío. E calor e frío pasábanos.
Empezábamos ás 9, veníamos comer a la 1 e a las 3 de la tarde. Hasta as 7 da tarde, na playa de Panxón todo, pero era moi grande a playa de Panxón, moi bonita. Agora comeron a mitad dela, quedou pequeniña. En Baiona tamén, porque había barcos tamén iban para allí, íbamos a estar allí. Había outros barquiños máis pequeños e íbamos a Baiona, poñían allí las redes, atábanos en Baiona. Despois tamén ia a outra parte, con as redes máis pequenitas dos barcos, a Canido, Saianes, íbamos a estar allí tamén, pero andando, andando, non había tranvía, pero había que andar. Xa non queda nadie, agora non queda nadie, non. Agora non aprende nada, porque agora los dueños atan ellos sobre ellos, non saben? Tienen familiares e atan eles. Agora non hai, son as outras mulleres, todas eran mulleres, sí. Iban á Foz, que chamaban a coller o berberecho, na Foz. E despois aquí na playa de Panxón, íbanos ao Lonqueirón, íbanos a Cadelucha, e na Foz íbanos ao berberecho, ao Croc. Palletas co son do sal, farrapos que fan de redes, cantigas de namorar, cantigas de namorar, cantigas de namorar. Contalle que cando papá marchou embarcado, contalle que ti quedabas a ter a cargo nosa da casa, dos animales, que traballabas campos. Contalle, cando papá marchou, o que facías ti? Estaba 3 meses no mar. 4, 5, 6... Mariñeirazo. Há 15 anos nunha casa que se chamaba Pescanova. E iban a Ranzolo. E botaban 2 meses, 3 meses. O tempo de namorar todo foi no mar duro, mar alto. Viña aos 2 meses. Eu estaba 3 días na casa, 4 días, recién casados. Había a romería de Panxón, de San Juan, e tuve que a la marcha para a Marciño, para a altura, ca mochila ao lombo, no día do patrón. Moi duro. E estaban 2 ou 3 meses. Cando nasceron os críos non estaba ele na casa. Manolo, cando chegaba o pai á casa, escapábame pola carretera para arriba. A tía dixille, Manolo, mira que papá. Non, sube pola carretera para arriba das Lexea. Moi duro, moi duro. A nosa infancia moi dura, casado moi duro. Aquí non había domingo, ni semana, nem nada, traballar sempre seguido. 15 anos nunha casa. Ele máis un irmán. E se foron náufragos tamén. O mar levábaos, o mar traíos. Quero pensar o que era. Despois, se cansaron aos 60 anos, jubilados. Era moi duro. Despois foron na casa, unhas cameliñas, e o meu irmán, unha arte pequena. Bueno, pois este é o finado de meu pai. Aí xa leva un tempo jubilado e axúdalle os amigos e os compañeiros de Panxón cando veñen do mar cas redes, pois axúdalle a limpalas, a clarealas, e sempre lle dan un peixe para comer, está entretenido e comeu algo que lle gusta, algo que leva moi dentro, pois o home disfruta moito disfrutaba, neste caso, limpando redes, axudándolle os mariñeiros. Cando se jubilou, pois despois era o meu chaboleiro. Chaboleiro chamábamoslle aos mariñeiros que nos axudaban a arreglar as redes, a encher a bolsas de encarnada para as nasas, e bueno, facíanos un pouco o mantenimiento en terra. Aquí estábamos nun período de paro biológico e aproveitamos para arreglar as nasas, e bueno, pois, como ele era o meu chaboleiro, pois aquí estáme
Está me axudando a limpar as nasas. Eu criei unha tía, non sabe? E a tía era a que me quedaba con eles. Os 4. E gracias a tía, para ir a cocer na rede. Ela facía a comida, non? E cando non iba a tarde, marchaba ca xoviñas para o monte, e tiña becerros na casa, había a feira, e eu con outros amigos, con outros veciños, marchaba co becerriño a andar, aquilo todo era andar, a Gondomar, viñanos, a veces, se a ti texa comprador xa para que cho compres ele. Outras veces non o vendían as viñanos con eles de volta. Ela tiñanos tamén ovellas, e ela facía rede na casa tamén, non sabe? E un día colleu as ovellas, e o cestiño ao lombo, e atravesaba a praia da Amadorra, non sabe? E vía daquela había unha marucía. E ela xa era coxa, xa terei bastón. Viu unha oliña de mar, e levoulle as ovellas, e levoulle o cesto de rede, e ela gritando, e as ovellas nadaron, e viñeron xunto a ela outra vez. E o cestiño de rede levoulle ao mar. Moi duro pasaba, non sei, a infancia nosa moi dura, moi dura, moi dura. Me acordome cando estableceu a guerra, estaban facendo o esqueleto de Lexía. Eu tiña 8 anos. Estaba na panadería, e empezaron a tirar bombas e todo, e dime o dueño, que xa morrera, era Valverde, léxete esta Rosalía, non sales de aquí. Eu que gritos, que medo. Dios mío, tens de estar un pouquiño de aquí hasta que pase un pouquiño, porque aquilo é unha alarma fatal. Mi madriño, para ir para a casa. Despois lévate, deixa de estar aquí. Que duro pasamos, que duro. A Lexia estaba o esqueleto, e había amenazas que iba abaixo. Pero non foi abaixo. Despois viu a fame, quedamos sin, bueno, pan sí, pero racionado. Faltaban os alimentos máis grandes, o aceite, o azúcar, os alimentos, o panciño, que estaban racionados. Había que estar a cola na praia de Panxón, chegar a cola ao mar, para coller un cachiño de pan. Non quero recordarme a fame que pasamos. Eran os 4 irmáns, e que a fame que había, collíanos unha patariña de peixe, e íanos polas casas a cambiar por pan. Que a fame que tiñan os meus irmáns, roubaban a fruta. Daquela non había can, nin había nada, con frecuencia. E collíanos a patariña de peixe, marchábanos e cambiábanos por pan. Pero que a fame que tiñanos, comíanos todo polo camiño. Chegábanos á casa, e eu a ver a que foste vos. Mamá, había moita fame. Pero bueno, toma, traímos un cachiño de pan e máis farinha de maíz para facer os boliños na casa. Non quero recordarme a fame que pasa. Os meus fillos ao mar, todos, os meus irmáns, pero daquela non había motor de máquina, a remo ou a vela. E aquela era un ano de sardiña, que aquilo era maravilloso. Pero todo a remos. Pero como faltaba o alimento máis grande, meus irmáns non tiñan forza para bajar. E un patrón, con o irmán meu, asintalases porque non lle remaba. Non había forza. Non quero pensar. A infancia nosa moi dura, moi dura, moi dura, moi dura. E para a divertición, nada, sabes o que tiñanos? No paseo marítimo, era máis ancho, claro,
tiñen unhas festiñas os domingos, unha señora que chamaban Matilde, que era a dueña de Ladio, e tocar o acordeón. E botaban unha perriña, 3 perras, e outra semana, viña un home tamén a tocar a pandareta, todo no paseo marítimo. Era a divertición que tiñanos. Non había máis. E despois había un baile en Nigrán, pero había que pagar. Pero, bueno, cos aforros meus da tarde, mira, repartía os meus irmáns, e eu íbamos ao baile, pero daquela era pouquinho. Pero non había cartas. E un día non me quedara nada, que fixes? Eu mesmo un irmán, eu saltei por unha ventana. Non quero que me acordo. E outro irmán quedou á porta, porque non quixo saltar a ventana. Ai, a infancia nosa é de broma, pero era moi dura tamén, moi dura, moi dura. Moi dura. Agora aquí os aparellos ardentes, nada máis, pero daquela, para andar a sardiña, outra clase de rede, llevaban pesas, outra clase de rede. Eran as redes largas con corcho por un lado e plomo polo outro, pero largas, as pesiñas, as pesas de xeito chamábanlle, as pesas de xeito, sí, nos requiños. Para bogar e con vela. Pero había moito peixiño, moito peixe. No ano da fame, gracias ao peixiño que había. E sabes como comíanos? Facíanos brasas e asar a parrilla. Que non había aceite, non había nada. É porque había moita patata. E cocíanos patatiñas ou asábanos nas brasas para comer o peixe. A pesa do xeito, as pesas. Mamá, había o xeito, había o aparello de ardora e había os trasmallos. Sí, a ver, sí, os aparellos de ardora. Os trasmallos. Os tramallos. As pesas do xeito. Pesas do xeito. E as muxeiras. E muxeiras. Cos aparellos de ardora collías sardiña, xurelo, chincho, bocareu, xouviñas. De todo. Cas pesas do xeito só se collía sardiña. Sí, as pesas do xeito sardiñas. Cos tramallos collía peixe variado. Maragotas, os tramallos peixe variados, sí. Pintos, lenguados, maragotas, centolos. E bojón. Cas bojoneras, o bojón cas bojoneras. Sí. Sí, moi bonito era, é moi bonito. E cas muxeiras pescadillas. E cas muxeiras pescadillas. Pescadilla, chincho. Chinchos. Traballan as súas mans con brasas, punteiro e fol, cantigas de mariñeiros, bogando con choiva e sol, bogando con choiva e sol, bogando con choiva e sol. Ai alelo, ai alelo, ai alelo, ai la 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 la. Ella que va, gaiteiro, rápido que se va a marea, rápido que se va a marea. Docura nos seus tocares, palletas co son do sal, farrapos que fan de redes, cantigas de enamorar, cantigas de enamorar, cantigas de enamorar. Ai alelo, ai alelo, ai alelo, ai alelo. A Virxen de Guadalupe cando vai para a ribeira,
Descalciña pola area parece unha rianxeira. Descalciña pola area parece unha rianxeira. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van. Non te vai a rianxeira, que te vas a marear. A Virgen de Guadalupe quen lle puxa moreniña. A Virgen de Guadalupe quen lle puxa moreniña. Foi un reiño de sol que entrou pola ventaniña. Ai, amor, amor, quen te trouxo aquí a flor do toxo? Lévame de aquí. Ai, amor, amor, quen te trouxo aquí a flor do toxo? Lévame de aquí. Arroz con chinchos, patatas novas, arroz con chinchos e máis cebolas, e máis cebolas, e máis cebolas. Arroz con chinchos, patatas novas. Bravo!